tal, amigos? Estamos de volta con novo Sabías que? Como xa sabedes, amigos, o volcán de La Palma despertou o 19 de setembro deste ano. No vídeo de hoxe o meu compañeiro vai-nos explicar que son os volcáns e como se orixinan. Así es, Carolina. O medio ambiente permite contemplar fenómenos naturales espectaculares como os volcáns, pero sabías que a Terra está formada por varias capas como unha cebola? Pois sí, amigos, os condutos que comunican as partes interior das terras coas súas partes interior son nada máis nin nada menos que os volcáns. Ademais, a Terra encontrase dividida por placas tectónicas. Cando estas placas se moven, formanse os volcáns, pero, amigos, aquí non sabedes por que erupcionan un volcán. O lume e as rocas voan polos aires porque o magma que hai do interior da Terra está composto por uns gases que teñen menos densidade que o manto. Unha das capas da Terra que está por riba da Bama. Cando se rompe o equilibrio, os gases expándese e forman pequenas borbullas de gas que empurran o magma cara arriba. Pois si, amigos, igual que cando agitamos unha botella dun refresco gaseoso e abrimos o tapón. Grazas por toda a información. Ata aquí o vídeo de hoxe. E vós, amigos, recordade que aínda que os volcáns sexan un fenómeno natural espectacular, tamén son uns dos máis destructivos. Por iso, queremos mandarlles ánimos dende aquí a todos os palmeiros e palmeiras. Moita forza, compañeiros! Vémonos no próximo Sabías que?